O goberno de Rianxo en Común en minoría quedouse só na cuestión de confianza a que se someteu no pleno extraordinario celebrado o pasado venres pola noite para poder aprobar os orzamentos municipais para este ano 2024. O resto dos grupos con representación na corporación votaron en contra, polo que as contas quedaron sen aprobar. Cabe lembrar que a medida foi tomada polo equipo de goberno a semana pasada ante a imposibilidade de sacar adiante o seu proxecto orzamentario. Pero os tres grupos na oposición non estaban pola labor, criticando a falla de diálogo do rexedor e a súa incapacidade para recadar os apoios necesarios para sacar adiante o orzamento. O BNG sempre entendeu que a súa obriga e a súa responsabilidade ao fronte do goberno era sacar adiante os asuntos. E isto só se pode facer con negociación, con diálogo e con escoita. Nada disto vimos no grupo do goberno, que permanece no isolacionismo no que estaba instalado nas corporacións anteriores. Naquel momento, apegado aos muros permanentes e inamovibles. Agora, segue nese aislamiento, e pegado tamén ao non a negociación, ao diálogo e a escoita. Imos votar non á cuestión de confianza, porque como estou a escoller, nada ten mudado do borrador dos eventos. Pero o noso voto colectivo é sobre todo a prepotencia, a responsabilidade, a negociación, a escoitar e negociar. Non entendemos como chegamos a esta situación. Se o equipo de goberno chegou a un acordo co PSOE, vostedes non cumplen o acordo e non chegamos a entender esa estrategia. Vostedes din que queren o mellor para Rianxo. Era tan fácil como cumprir o acordo que asinou co outro grupo e non estábamos nesta situación. Esta corporación está composta por 17 concejales, Rianxo en Común ten 5. Señor Bustelo, fa vostede as cousas ben e deixe de chorar nas redes sociales porque botar a culpa ao resto dos grupos é de parte de colegio. O noso voto vai ser non. Cando tres partidos políticos de diferentes cores, independentes das súas decisións, cun funcionamento dispar cada un deles, coincidimos en que falta diálogo, en que falta comprensión por parte do equipo do goberno que é gobernar en minoría. Por favor, señor Bustelo, téndolle a man novamente, dende a máis sincera das posicións, para que se reconduzca esta situación polo ben de todos e de todas as rianxeiras. Espero que esta mensaxe se entenda desde unha perspectiva de mellora e non que de vostede que vote en contra cunha situación de conflicto. Nós non o pretendemos nin o queremos. Na réplica, o alcalde aproveitou para facer un repaso do primeiro ano de goberno en minoría, un feito que non supuxo atranco algún, segundo el, para que o Concello seguise traballando e sacando adiante proxectos. Tamén negou que non houbese diálogo, pois, segundo el, reuniuse en varias ocasións cos grupos da oposición, e mesmo os convidou a realizar propostas ao borrador do documento orzamentario, que algúns obviaron. Si antes que o goberno dou os pasos necesarios para que a semana pasada o orzamento se aprobara inicialmente, porque non só se fixo esa parte correspondente á preparación dunha proposta da man dos diferentes departamentos, senón que, cunha importante antelación, se remitiu aos diferentes grupos da oposición un borrador da proposta final para que foran tendo en conta, en paralelo ao propio grupo de goberno, unha previsión sobre que poder traballar. Quen lles fala mantivo xuntanzas con cada un dos grupos da corporación coa finalidade de lles presentar o dito borrador, explicarles o traballo feito polo goberno polos servizos técnicos para chegar a él e para invitarlos a que formularan as propostas que estimasen oportunas. Fai non moito, insisto, que estiven sentado no lado da oposición e isto que relato nunca se fixo co meu grupo cando os que gobernaban eran outros. Só o Partido Socialista formulou propostas ao borrador presentado de Xustiza de Silo, propostas sobre as que se conversou e que se viron plasmadas na proposta de orçamento que se elevou ao pleno. Incluíuse incluso a creación dunha praza de arquitecto técnico recollendo unha proposta presentada fai apenas uns meses polo Partido Socialista en forma de moción. Ábrese agora un período dun mes para presentar unha candidatura alternativa e un presuposto, algo que parece improbable, como xa deron a entrever varios dos grupos. De non presentarse, o orzamento presentado por Rianxo en Común será aprobado de xeito automático ao rematar o prazo establecido por lei.